Pois a verdade, Combina Social decidiu unirse a este proxecto, gustounos moito dende o primeiro momento, temos moito en común, porque xa solamente vendo cal é a misión de Crea Fogar, vemos pois, que é un proxecto moi centrado no entorno, en potenciar os profesionais, os artesáns galegos, en prestar atención aos aspectos singulares da nosa cultura. Combina Social tamén, como empresa que pertence ao grupo Kogami, tamén está moi centrada no entorno, a outro nivel, porque é un nivel laboral de creación de oportunidades de emprego, pero tamén temos esa coincidencia na nosa misión. Ademais, pois, bueno, Crea Fogar tamén está moi centrado en impulsar a economía galega, as marcas galegas, o consumo responsable, e creo que, bueno, Combina ten moito que ver con todos eses aspectos. Combina Social aporta ao proxecto a visión da economía social, que creemos que tamén é algo a ter en conta e a chegar á cidadanía, que é unha forma responsable de consumir. Ademais de comprar uns produtos e uns servicios, se estás contribuindo a un proxecto social, como neste caso é a xeración de emprego a persoas con discapacidade, pois moitísimo mellor. E na práctica o que imos facer pois, é ter persoal que apoie no control de accesos e na xestión das visitas guiadas que se van a levar a cabo aquí na casa.